Charlie e o Nick están no mesmo instituto, mais nunca se coñeceron. Ata o día en que teñen que sentar xuntos. Axiña se fan amigos e o Charlie comeza a namorar do Nick, aínda que pensa que non ten ningunha oportunidade. Así comeza o primeiro volume da serie bestseller Heartstopper, escrita e debuxada pola autora Alice Oseman e que traduce ao galego Né Barros. Unha obra que fala do amor e da superación do acoso escolar. Unha historia adolescente dentro do colectivo LGTBQI desde unha ollada tenra que acouga e que abre en cada páxina un mundo onde nos gusta vivir. Eu coñecín Heartstopper hai xa moitos anos porque era unha serie de cómics que eran moi populares na internet, sobre todo en contextos de fala inglesa. Eran uns cómics que xa tiñan moita fama porque eran moi simples, mas eran moi innovadores no xeito de tratar as temáticas alrededor do colectivo LGBTIQA, de representar personaxes gays, lésbicas, trans, e a min chamou unha atención por iso. E xa me encantaron dese momento porque de súpeto foi como encontrar unha historia que retrataba vivencias que eu sentía coñecidas, sentía próximas, mas non dun xeito tráxico, que por desgraza é algo que aínda a día de hoxe me custa topar. Engancháronme tanto que acabei lendo toda a obra da persoa que escribiu os cómics, Alice Oseman, e os outros libros tamén foron como unha fonte de confort de algún xeito, de descubrir que era posible querer e ser querida sendo unha persoa queer, de encontrar un mundo que sentía que falaba comigo e que tamén falaba un pouquiño de min. Contar historias queer, historias da disidencia e doutras disidencias, non só da disidencia sexual e de xénero, que non sexan tráxicas, é super importante porque ao final, cando contas unha realidade, é importante crear referencias, é importante crear relatos onde nos podamos mirar e, ao final, a base de crear estas utopías ou simplemente estas realidades que poden ser reais, pero están representadas dun xeito moi amable, creas posibilidades, creas unha cousa na que podes pensar, na que podes aspirar, na que podes sentirte reflectide como persoa disidente, que ao final estamos sufrindo todo o tempo unha violencia sistémica que tamén é importante en algúns momentos visibilizar e ter obras que denuncien esa violencia e representen esa violencia, mas tamén é importante ter referencias de universos posíveis sobre todo onde podamos ser aceptades, querides. Eu levaba moito tempo recomendando Heartstopper e sempre dicía que existía a versión original en inglés e tamén existían traducións, pois ao portugués de Portugal, ao portugués do Brasil, en castellano, mas faltábame esa traducción en galego. E un día, nunha feira do libro na Coruña, Fran Alonso, o director de Xerais, díxome que estaban a tentar conseguir os dereitos de Heartstopper, que eu non podía dicir nada, mas que había unha liña que se abrira aí e que estaban intentando facer todo ese proceso. E a min xa nese momento como que se me abriu a posibilidade, comecei a pensar niso, foi algo que me fixo moita ilusión. E despois, co paso do tempo, de súpeto recibí unha chamada de Fran Alonso, eu estaba na Irlanda facendo un Erasmus, estaba completamente desconectada do que estaba pasando na Galiza, e díxome que realmente sí que conseguira eses dereitos e que quería que eu traducise Heartstopper. Claro, eu tive un dilema ao comezo porque eu non teño formación profesional, non teño formación académica como traductore, mas falando con Fran Alonso e aparte pedindo asesoramento dunha persoa que sí que é filólogo inglés, que é o Eric do Pazo, ao final sí que aceptei. En Xerais quixeron ter esa perspectiva de alguén que fose do colectivo LGBTIQA, que tivese unha ollada sensibilizada, que coñecese a historia e aparte unha ollada tamén nova, porque nós quixemos facer unha traducción que non se escoitase allea, é dicir, que unha persoa adolescente, unha crianza que colla o libro hoxe, pois non vexa un galego moi afastado do que ela fala. Na literatura galega aínda falta moito arredor da realidade LGBTIQA+, porque é certo que agora estamos a traducir Heartstopper, temos pendentes traducir eses 6 volumes, que vai ser a obra completa dos cómics de Heartstopper. Parece que cando se traduce unha obra así ao galego xa é como a cota,
que xa traducimos unha historia LGBTIQA popular entre adolescentes, que é amável co colectivo, xa está, xa vamos parar porque xa é suficiente, e non pode ser así. Entón, Heartstopper ven encher un oco, mas non podemos considerar que o encha completamente. E tamén me parece que aínda falta moito na literatura galega voces propias de persoas novas da Galiza ou que falen en galego, que conten tamén un pouco as súas historias e a súa vivencia ou vivencias de personaxes alrededor do colectivo LGBTIQA+, porque ao final isto é unha historia que está localizada no Reino Unido, está ben traela para aquí, mas tamén temos que ter en conta as nosas historias.